Ya estáis en Galicia, xa estamos en Galicia, no pabillón número 9 de IFEMA en Madrid. É outra nova edición, a de 2025, que se celebra Fitur, en a feira máis importante de turismo de España e das principais do mundo. Está moi presente Galicia. E temos con nós a Xosé Manuel Merelles, que é o director de turismo de Galicia. Moi boas. Boas, bo día. O prometido de Veda, Radio Líder está aquí para vivir moi de preto todo o que vai ocurrir aquí, que non é pouco. Sí, a verdade é que madrugaste desde de Raio. A verdade é que chegou o día e empezamos hoxe esta nova edición de Fitur 2025, no que Galicia pois ven cargada de propostas. Vamos presentar pois 50 produtos ou destinos de toda Galicia, e hoxe tamén pois é o día grande para nós, porque nos vai acompañar o presidente da Xunta nun acto institucional que comezará ao mediodía. Onte precisamente hubo un prefitur onde o presidente Rueda estivo presente, o alcalde de Madrid estivo presente, porque Madrid pinta moito tamén a hora de recibir visitantes en Galicia. Sí, a verdade é que Madrid o principal mercado emisor do turismo de Galicia interior. Isto foi históricamente, hubo épocas que pesaba moito, agora pesa pois menos, pero é o gran mercado emisor, e a verdade é que Madrid ben merece tamén unha misa, pero ben merece pois un recoñecemento por esa tradición de visitarnos e de ser pois un dos mellores clientes turísticos do noso territorio. Estamos á altura recibindo visitantes cada día máis. Outro día facíamos unha entrevista para o programa matinal desta casa para todo o noroeste peninsular e falábamos das cifras que nos deixou 2024, que foron moi boas. Sí, a verdad que vamos superar aproximadamente nun 2% as cifras do ano pasado, que foi o mellor ano turístico da historia de Galicia. Vamos sobrepasar os 7 millóns de visitantes de largo, e a verdade que son cifras cuantitativas, a verdade moi positivas, pero eu destacaría tamén o ámbito cualitativo. Vamos superar un 7% as ganancias do sector turístico do ano pasado, e iso é moi importante, e sobre todo que xa estamos recibindo un 31% de visitantes estranxeiros, e que tamén pois afrontamos moi positivamente a desestacionalización e a desestacionalización turísticas. Señor Merelles, me acompaña 3 metros para lá para que vexa xente todo o que pode cambiar un stand no pabillón número 9 de Galicia, porque miren para aquí. Non sei se escotan o son, pero hai paxaros, hai... Bueno, en fin, o pabillón que soe gañar moitos premios, porque temos que mostrar a nosa mellor imaxe tamén neste pabillón. Sí, a verdade que sí. O stand de Galicia foi o máis premiado na historia de Fitur, e bueno, quen sabe, o mellor este ano tamén o poderíamos ser. E con esta aposta, pois quixemos traer un cachiño de Galicia a noso stand, e que a xente que nos visita poida apreciar pois directamente a nosa biodiversidade e o noso potencial natural. Gastronomía, hospitalidade, unhas paisaxes, un patrimonio, temos de todo. Sí, a verdade que sí, conxugadas estes factores, pois fan de Galicia un destino cada vez máis apreciado e cada vez máis identificado consigo mesmo. Ahora mesmo todo o mundo que ten no pensamento Galicia sabe que vai a vir a visitar un destino de calidade onde un se pode relaxar, pode descansar, e vai a ter unha acollida excepcional, ademais de unha gastronomía de primeira. Bueno, hoxe, falando con Xosé Manuel Merelles, imos estar moi pendentes ata o domingo que remata esta edición de Fitur, pero xe levantábamos cunha noticia moi triste para todos os galegos. Compañeiro, presentador da Televisión de Galicia, faleceu aos 68 anos, Xosé Manuel Piñeiro, Xosé Manuel Merelles, unha figura icónica que queremos lembrar dende aquí tamén. Sí, desde logo que sí, desde aquí vaya pois o noso pésame á familia, e desde logo hai que decir que foi unha das figuras máis importantes das últimas décadas, e a verdade é que hai unha pérdida moi importante. Pois o noso pésame aos familiares, con Xosé Manuel Merelles, que falaremos en diversos días para que nos vaya resumindo o día a día, que non é pouco, do ritmo frenético que vai vivir o pabillón de Galicia en Fitur 2025. Merelles, boa xornada. Moitas grazas. Destinos dentro de Galicia e de produtos